A relación entre China e América Latina presenta un balance caracterizado por un crecemento exponencial dos vínculos bilaterais. Falemos do volume comercial, dos investimentos, pero tamén incluso na orde política, non? Unha década despois de iniciado este proceso de intensificación dos vínculos entre China e América Latina, o xigante oriental presenta como balance esa condición de segundo socio tras Estados Unidos e por diante da Unión Europea, e tamén para moitos dos países da rexión, incluídos algúns principais e relevantes como é o propio Brasil, constitúe xa o seu primeiro socio. Non obstante, non é ouro todo o que reloce nesta relación. Ese comercio está pouco diversificado, moi concentrado en materias primas, recursos enerxéticos, minerais, alimentos, etc. E tamén en moi poucos países, presentando unha radiografía moi diversa, moi contradictoria e tamén moi asimétrica. Por outra banda, toda esa espiral de bonanza que ven caracterizando o crecemento de América Latina desde 2003 en adiante como consecuencia da intensificación desta relación con China, presenta como hándicap o feito de depender en extremo dos prezos internacionais das materias primas. Por outra banda, esta relación entre China e América Latina está connotada en numerosas ocasións de prácticas comerciais que non están en consonancia cun modelo de desenvolvemento sostible e inclusivo que reivindican moitos dos líderes da rexión. Ambas partes, China e América Latina, enfróntanse nesta segunda década do século XXI ao reto de configurar unha relación diferente, unha relación moito máis transformadora, afastada de modelos de desenvolvemento caracterizados pola súa dependencia e propios doutra época. Non todo vai depender da actitude de China, tamén vai depender moito da capacidade dos líderes de América Latina para consensuar, para pactar, para definir estrategias de relación co xigante asiático. No discurso, probablemente, ambas partes coinciden á hora de apostar por unha relación moito máis rica, moito máis creativa, configurada arredor do eixe sur-sur, pero pasar das palabras aos feitos vai requerir de ambos actores moita xenerosidade, moita perseverancia e, sobre todo, unha visión de longo prazo que sexa capaz de transformar esa intensificación dos vínculos económicos e comerciais nunha relación política de carácter duradeiro.